Tiene sentido estar hoy honrando a Fernando, primero porque vengo a darle un abrazo a Dani por la muerte de su padre, y segundo porque también es una manera de reconocer una profesión, el periodismo, un medio, la radio, y a un profesional artesano, que es Fernando Onega. A raíña Leticia foi unha das moitas autoridades que esta mañá se achegaron á Casa de Galicia en Madrid para arroupar a familia de Fernando Onega e renderlle homenaxe a este xornalista galego falecido onte. Cun cadro coa imaxe de Fernando Onega, a súa viúva Ángela Rodrigo chegaba a primeira hora á Casa de Galicia Madrid co fillo de ambos. O pouco, as súas fillas, Sonsoles e Cristina, xornalistas, visiblemente emocionadas, desculpábanse por non atender os seus colegas de oficio. Encontraba la palabra justa, la humildad en la radio, y luego pues la amistad con su hija Sonsoles pues hace que hoy sea un día triste para la profesión, pero también para los amigos. Ha paseado por todos los medios de comunicación, en todos los cuales ha dejado un sello de gran calidad periodística y de esa voluntad de concordia. Y recordar a Fernando que quedan pocos de esos, ¿eh? O sea, ¿cómo tiene que ser un periodista riguroso, de honesto? O mundo do xornalismo, pero tamén o da cultura e a política uníronse hoxe para render homenaxe a unha figura imprescindible da radio, a televisión e a prensa dende a transición. La mejor definición que al menos se me ocurre a mí trasladar sobre la figura de Fernando Onega es la del periodismo, en un significado absolutamente genuino. Un extraordinario periodista, y ojalá pues que mucha gente lo siga como ejemplo, porque eso será bueno para el periodismo español y para España. Foi desexo de Fernando Onega que os seus restos foran velados na Casa de Galicia, reivindicando as súas orixes e Mosteiro Pol ata o final. Admirador siempre deste fenómeno gallego, que era maravilloso, maravilloso. Pero ese intenso día de hoxe na Capela Ardente, que vai permanecer aberta ata as 9 da noite. Tamén despiden con moito pesar a Fernando Onega no concello chairego de Pol, onde naceu. Alejandro. Sí, fondo pesar hoxe aquí neste concello de Pol, e máis concretamente aquí nesta parroquia de Mosteiro, de onde era natural Fernando Onega. Tanto veciños como familiares destacan del a súa faceta profesional no mundo do xornalismo, pero máis se cabe a súa faceta persoal, a súa humildade, e din que sempre sacaba tempo para visitar o lugar onde naceu. Un referente que sempre levou por bandeira a nosa comunidade, Galicia, pero tamén este concello, do que é fillo predilecto e tamén ben querido noutros puntos de Galicia, o caso, por exemplo, de Lalín, onde foi nomeado fillo adoptivo no ano 2007. Día de loito aquí neste concello, onde, como poden comprobar tras de min, as bandeiras xa ondean a media asta. Periodista e galego, non sei en que orde. Así gustaba de definirse a Fernando Onega, a quen vemos aquí recibir a medalla Castelao no ano 2001. Este emigrante pode mirar o seu pobo de Mosteiro, a súa nación de Mosteiro, a súa república de Mosteiro, e a monarquía dedicou sempre tempo. El gran servicio de paralizar un golpe de Estado, nada menos. En novembro pasado falaba no Congreso polos 50 anos da monarquía. Es democracia. A transición converteuse para el nunha histórica especialidade. Chegou a director de prensa de Adolfo Suárez. Para el escribiu para pedir o voto nas eleccións de xuño de 1977 aquel célebre "Puedo prometer e prometo". Pero, malia tanto Madrid, nunca se apartou de Galicia. Eu comparaba esta mañá na Radio Galega a situación de agora mismo.